Tres detidos, un deles un mozo de 23 anos, e catro máis investigados, entre os que se atoparía un muradán. Este é o balance da operación Amurrat, levada a cabo pola Garda Civil, que permitiu desartellar este grupo criminal, radicado na cidade da Coruña, dedicado a recrutar mulas económicas para estafas tecnolóxicas. A investigación levada a cabo polo equipo contra a ciberdelincuencia do Instituto Armado permitiu a detención desta banda que se dedicaba a captar intermediarios para o branqueo de capitais procedentes de estafas tecnolóxicas. A operación policial iniciouse despois de ter coñecemento de varias denuncias realizadas en diferentes localidades españolas. Las mulas económicas son básicamente la fórmula en la que las organizaciones criminales blanquean el dinero procedente de los ilícitos penales. En el caso concreto de la operación Amurar, desarrollada en la provincia de La Coruña, se ha procedido a la detención de tres personas que realizaban una captación activa de mulas económicas dentro de esta provincia. Su objetivo, que estas personas le facilitaran su documentación personal, con la cual, a cambio de una cantidad económica, procedían a la apertura de distintas cuentas bancarias que posteriormente eran multiplicadas por los distintos bancos y a través de las cuales blanqueaban el dinero procedente de múltiples ilícitos penales, de estafas tecnológicas, entre ellos smishing bancarios, phishing bancarios y todas aquellas otras actividades relacionadas con los fraudes online. Segundo informaron fontes da propia Garda Civil, os implicados, aos que lle constan antecedentes anteriores por cargos similares, impútanselle delitos de estafa, branqueo de capitais, falsidade documental e pertenza a grupo criminal. A operación segue aberta, centrándose agora en identificar os chanzos superiores da organización criminal, responsables materiais dos delitos de estafa tecnolóxica.